O novo itinerario formativo que pon en marcha o Concello da Pobra componse de 2 módulos, un curso de manipulador de produtos fitosanitarios e outro relativo á normativa sobre o uso sanitario destes produtos na produción agrícola. Cursos que lle solicitamos á Consellería de Medio Rural e un deles é de aplicación de manipulador de produtos fitosanitarios e outro é de toda a normativa en materia de sanidade, pero xa digo, na agricultura. Polo tanto, animamos a todas aquelas persoas que se queiran adicar tanto ao que é a agricultura a nivel profesional como calquer persona que poda ter esa inquedanza ou que poda ter unha leira, pois que veña a participar e a facer eses cursos que son obligatorios. Trátase de accións encamiñadas á cualificación laboral no sector primario, que ademais son imprescindibles para a posta en marcha de explotacións agroecolóxicas. Porque non somente cualifican laboralmente a unha persoa que participe, senón que aportan os coñecementos sobre normativa para montar unha explotación sempre a nivel agroecolóxico, falamos. Tamén permite a obtención das competencias básicas para o manexo de produtos fitosanitarios imprescindíveis para o control dos plaguicidas, sempre cun uso sustentável e a nivel agroecolóxico. O curso impartirase do 13 ao 17 de xuño en horario de mañá e o 28 de xuño en horario de tarde. O día 20 terá lugar o exame para a obtención do carné de manipulador de produtos fitosanitarios. Os interesados poden inscribirse de balde ata o día 19 de maio a través do rexistro do Concello. O número de prazas é de 20 que se concederán por orde de entrada da solicitude.